A Aula de Novas Tecnoloxías de Carballedo continúa na súa labor de achegalas á veciñanza a través da formación. Nesta misión, a CEMIDO Carballedo inicia esta semana unha serie de charlas gratuitas especialmente dirixidas a adultos e maiores. É unha nova acción que busca vivir unha madurez máis activa e positiva e que se imparte coa colaboración de Canal Sénior e Fagaus. Serán charlas que se poderán seguir a través de videoconferencia e que contarán con coloquio e preguntas dos asistentes. O xoves 1 de marzo darán comezo cunha sesión dedicada ás chaves para mercar e pagar con seguridade en Internet. O venres 2 de marzo continuarán co coñecemento de aplicacións para conservar e manter activa a memoria. Xa na seguinte semana, o martes 6 de marzo, a charla estará pensada para dar a coñecer distintos portais para planificar viaxes. E ao día seguinte, o mércores 7, os asistentes poderán coñecer todas as posibilidades do uso do teléfono móvil como a axenda. Na seguinte semana, o 14 de marzo, a mañá estará dedicada a poñerse ao día con recursos como Google Maps e Google Earth para moverse e coñecer o mundo. A administración electrónica e os principais trámites online que se poden facer dende a casa, o novo DNI electrónico e a seguridade e privacidade na rede completarán outras 3 sesións no mes de marzo. Para rematar, o último día falarase da musicoterapia e dos recursos na rede para atopar a música que mellore o noso estado anímico. Todas as charlas comezarán ás 10:30 da mañá e rematarán ás 12.